que vai de sorteos, noraboa, por a empanada. A verdade é que unha empanada sempre entra ben. Comida en casa allea que levo, empanada, non? A todo sitio que vaiai, recordade sempre levar unha empanada. Esa muller entrando no tanatorio, sinto yo moito, pero ten unha empanada. No, aí no, non é unha lei universal, joder, hai que usar o sentido común, por favor. Bueno, que estaba dicindo, xa que vai de sorteos, todo este mes de xaneiro, se seguides o noso Instagram, están pasando cousas. Está habendo concursos. Non o fixemos público aínda, a finalidade deles, por iso, dende Madrid, e para trasladar a cultura galega ata a capital do reino, ven o home da pregunta complicada á nova era, o home das polémicas, Iván Rodríguez. Que pasa? Que tal, Iván? Quitando neve. Ola, cachuchas e cachucho, xentes da Bisbarra, como vai todo por aí? Por aí sí, picando xeo, pero non po granizado nin pos cubatas con cola. Por aí, se queres quitar o coche da doble fila, primeiro tens que quitar as 3 capas de neve que estás por riba. E Almeida non vai vir, ten pinta. Vamos a comentar entón un pouquiño a sección esta de que vai. Boas tardes ás persoas, antes de nada, boas tardes, bons días, boas noites, los cufuscos, o que vos toque. Básicamente, a miña sección vai ter dúas partes. Como se chama? Agora en madrileño. E de que vai ir? De figuras clave da literatura galega. Agora mesmo estamos petando xeonllos, estamos petando os bazos, a cabeza non funciona. Que carallo está pasando? Bien. Como ben dixo Gota, ao largo da semana, vou ir pondo unha rola de pistas sobre o persoeiro desa semana, a persoa que toque. Mínimo de 3 pistas vai vos caer fixo, porque senón as cabeciñas van quedar botando fume. Unha vez que vos podades ver as pistas e que podades delucidar de que persoeiro se trata, vades poder responder a través das redes, sobre todo Instagram, ese persoeiro. Que acertades? Vale, por privado, non? Hai que falar por privado. Tú subes a historia a Instagram e a xente que o vexa tenche que falar por privado. Claro, exacto, efectivamente. É que ahora mesmo non sabía se me estabas falando a min ou que tiñes a máis detrás, porque non estaba me perdendo. Efectivamente. Por privado, basicamente, ou xa vou habilitar unha pestañiña desto hora que vive unhas novas tecnoloxías, isto é sensacional. Ahora mesmo podes por aí respóndeme a historia e podedesme contar a vosa vida. Outra cousa é que a lea, pero podedes facelo. Unha vez que fagades isto, eu vou facer un ranking e os 2 pistoleiros máis rápidos, 2 ou 1. De momento esta semana só hai 1, pero bueno, normalmente suele haber 2. Cada vez que vos respondades ben, vades entrar nun ranking. Isto é como Top Gear. Se algunha vez o vistes, e se non, tampouco tedes que velo. O que tedes que ver é o que hai aquí. Nese ranking o que vai haber vai ser unha lista de campións e a persoa que máis acumule puntos, é dicir, os que máis veces respondan o persoeiro da semana e acerten. Ao final de todo, a ver se lle rascamos un xamonciño aí ao Gadis, que xa me estou eu aí pondo en contacto, a ver, un xamonciño, algo que sobre dunha cesta de Nadal, un xamón de bellota, un salchichonciño, algo que cuadre. Un mandulliño tamén, un mandulliño. Hai ranking negativo tamén, ou que? Hai ranking negativo, home, de momento non, pero se queredes podemos mandar unha cuadrilla tamén á casa, eso non hai ningún problema. Aquí temos a varios expertos nese ambiente. Esa é a primeira parte da túa sección, non? Vai haber un concurso, vai haber un ranking e logo veremos o que pasa con eses gañadores, con eses pistoleiros que, entrando no noso Instagram, que como se chama? Irmandades da Cuadra? Usuario, @ Irmandades da Cuadra, tal cual, así, a pelazo. Irmandades da Cuadra. Vale, entramos a pelo en Irmandades da Cuadra, vemos as historias, aí habrá unhas pistas. Pontes por louco, xa vedes o amarrao, que é moi sencillo, é moi didáctico tamén. Non deixa lugar a dúbida. Sí. Vale, entrando en contesta... un marrao. Porque ese marrao é o que temos pensado, do que temos pensado extraer o xamón po agasallo final. Está ben iso. Vale, esa é a primeira parte. Logo hai un ranking positivo, ranking negativo veremos. E cal é a segunda parte? A segunda parte é, agora é madrileño, entonces diredes, vale, hasta aquí onde está o madrileño. Bueno, como temos que aproveitar a fuga de cerebros, como temos que aproveitar Lei Web e todo o que saiu de aí, bueno, pois que eu estou onde estou, e en lugar de estar aí na casa, pois estou onde estou. Bueno, hai que sair da zona de confort, dicen, hai que viaxar a Londres, hai que facer moitas cousas, hai que facer filloas tamén de noite. Bueno, pois entón o que hai que aproveitar é estar aí. Temos un corresponsal fora e de momento estamos cobrando do mesmo. Que vou facer? Con ese persoeiro a semana, unha vez que xa sepamos todos que persoeiro é, isto descubriráses sábados, domingos, a finais da semana, vamos a coller ese persoeiro e vámoslo extrapolar. É dicir, unha figura como Eduardo Pondal, como Curros Enríquez, como Rosalía, isto todos en Galiza preguntar por isto é como preguntar por o caldo, é como preguntar por os relos, por os cachelos, da igual. Pero o que podemos facer é preguntar en Madrid, na capital, a ver canto saben e canto non dise persoeiro. E diso vai consistir, ao final da sección, de ver que saben os de Madrid desas figuras claves da literatura galega.
Vale, moi ben. É unha sección enfocada, por exemplo, a nós coñecemos o voso Miguel de Cervantes, pero coñecedes vos o noso Carlos Casares. Sí, tamén pode estar enfocado a Land Rover se sabías que Carmen Lomana sabías echar patacas ou non, pois nós vamos facer o mismo, pero aquí. Vale, moi ben. Como fai Jorge Ponce tamén na Resistencia. Como Jorge Ponce na Resistencia, sí. O que pasa é que a min debuxar dáseme todavía peor que Jorge Ponce Licante, co cual era perder o tempo. Vale, moi ben, pois esa vai ser a sección que comezará no programa 2, porque por motivos diversos non poidamos facer para este programa. Agora vamos proceder. Vale, espera, vou parar de gravar aquí, vai haber un corte. Vale, pois moi ben, Iván. Xa que estamos todos agora, vamos facer unha ronda de recomendacións. Recomendade o que queirades. Podedes recomendar unha película, unha serie, para que os nosos ointes, agora que non teñen nada que facer, pois darlles algunha idea para pasar o tempo. Podes recomendar unha esquina, un vídeo de Xvideos, unha peli, unha serie, unha obra de teatro, o que queirades. Fago ronda. Fran Asenjo, que recomendas ti? Bueno, eu estou vendo esta semana Tres Caminos, que é unha serie de Amazon, vai sobre o Camiño de Santiago, está ben. Vai sobre o Camiño de Santiago. Sí, efectivamente. Sale o guapo de Vivir sin permiso, non? Sí, pode ser guapo, pode ser feo, pero é sale, guapo, sí. A verdade é que é guapo. É guapo. A ti gostas? O contable, non? Contable era. É o contable, director sí, general. Sí, Era o director contable. general. Sí, abogado, contable, non sei que era. Pero sí, sale, bueno, está ben o seu papel. Vale. Laura Garrido, que recomendas ti? Eu xa vos dixen que me gustaba máis, que non recomendaría. Ajá, e que non recomendas? Eu recomendaría, o sea, a min gustame Cuéntame, pero ahora mismo non a recomendaría. A Porque- temporada 20, 24, a temporada 76 de Cuéntame. Non me gusta eso que fixeron de volver ao 2020, despois volven hacia atrás. Non recomendaría Cuéntame. Non recomendas Laura, ver postureo, é postureo eso? Non Postureo? velo, senón... Sí, o que fixeron, de volver ao 2020, de ir para atrás, de tal... Sí, pero chafaron a serie toda, porque estás esperando saber como é Carlitos cando sea maior, e agora de repente aparece aí un señor medio calvo Que é o narrador. É máis bello co pai. que é o narrador. É máis bello co pai. Vale, pois non vexades Cuéntame. Sentímolo, Radio Televisión Española. Iván Rodríguez, que recomendas? Pois eu ainda estuve a semana pasada no cine, estuve desafiando as leis de Ayuso, a verdade que me inflei a palomitas, isto todo hai que comentalo. Vinha de Fora de Control, Fora de Control, que tamén noutro lado chamanlle Salvaje, porque aquí cada un vai traducindo os títulos libremente, entón, un mal día sempre pode empeorar, é o subtítulo da película. Vamos, é a peli que lle recomendo a toda a xente que viva nunha grande cidade, nunha grande urbe, que lle sexa complicado coller o coche, que lle sexa complicado aparcar, que lle sexa complicado non clavar o claxon, é unha película moi boa. Basicamente saen a Karen Pistorius, que é a señora esta de Mortal Engines, sale, por suposto, de Gladiator, está bastante máis cebado Russell Crowe nesta película, desde Gladiator aí que parece ser que fixo... Meteuse no bocadillo. Meteuse no bocadillo, fixo a clásica de gastar 13 kilos de fariña cada día para facer bollicar unha casa. Entón, parece ser que lle sentou bastante ben. A cuarentena para su factura para todos. E, bueno, basicamente, ten unha edad e ten un lombo tamén de carallo. E tamén sale na Resistencia a veces, non? Ou sempre. Agora mesmo, Fran, estou louquísimo. Agora mesmo estou a 3 drogas distintas de poder chegar a o Ricardo Castella, joder, que chaman tamén clase clara. Efectivamente, aí estaban as 3 drogas. Hai clavado, non? Moi ben. Sí, exacto, Fran, era eso. O que eu quería dicir era exactamente eso. E, bueno, basicamente consiste no típico de ese momento que dices, clavo yo claxon ou non yo clavo a tipo de diante. Os 4 intermitentes, dou as largas, salgo e parto as pernas. Bueno, pois a peli... Eu creo que sempre hai que pitar. Sempre. Bien. Eso é o que fai a Pistorius na película. Bueno. Vale. Pero a película que é comedia, acción? No, é acción, é puramente, o sea, basicamente diceche, tes un mal día. Todos podemos ter un mal día e no volante empeora. Entón, queres que che quiten puntos? Queres que che quiten os dentes? Que queres que che quiten? O tempo. Vale. Como se titulaba? Podedela buscar por Salvaxe ou tamén a podes buscar por Fora de Control. Vale, aparece por os dous títulos. Sí. Vale, Salvaje, Fuera de Control. Ten boa pinta, A verdade que sí. Sobre todo como acaba, co bandullo aberto. Madre mía. Vaya spoiler.
Pero... Bueno, eu digo bandullo aberto, pode ser o bandullo que che faga tomar ese día para baixar todo cun viñiño blanco ou a ver, pode ser algo que se vexe da película. Vale. Marcos García. Perdonai que xusto me acaba de saltar unha pestaña que pon que Carlos Arguiñano acaba de ter un trágico accidente. Esperemos que este ben. É unha trampa. Mandámoslle un saludo a Carlos Arguiñano desde aquí. Tamén reventou o bandullo. Reventoulle Oiche, co cendo a Carlos Arguiñano. non che sale de que Risto ten problemas económicos? Que está na no. carreira. Pues no, de momento ainda non debo chegar esta noticia. Eu vou seguir ca tónica de Laura. O que non vou recomendar vai ser Lago Sangriento, que como o propio nome indica, a acción da película desenvolvese nun lago, que neste caso é de Michigan, pero podía ser perfectamente o lago de Sanabria ou en Coro de Viana. Sí, perfectamente. O sitio, Michigan. O que pasa nesta película, que é tremendamente demasiado mala, é que as lampreas dun día para outro deciden cambiar a dieta. Dicen, bueno, pues estamos comendo peixes, tal, que pasa? Vamos probar con humanos. Entonces, pasa un pouco que se forma unha especie de pandemia, sabes? Unha especie de pandemia, entonces, do mala que era a película, eu dinlle 30 minutos para diante. E, bueno, entonces, puiden observar xa que as lampreas meteronse no que xa é a terra, porque evolucionaron, e claro, entonces xa están no que ven sendo terrazas tamén, terrazas ao 50% de capacidade, e todo este tipo de historias. Hai moita lamprea, na terraza, sí. O mellor, según o Marcos, para evadirse da pandemia do pangolín, é meterse nunha película de pandemia de lampreas. Ben, moi ben. Efectivamente. Que barbaridade. Efectivamente. Entonces chegaba a un punto que xa as lampreas, bueno, mataban todo o que había por diante. Entonces eu decidí darlle 30 minutos para diante. Pandilleras, un Vale, pouco. pero aí neses 30 minutos pudo haber unha selección natural, porque a película xa empeza con selección natural de lamprea, non? Algo así, sí. Empeza ca mítica película americana de que ao principio é unha persona que vai nadar ao lago e morde unha lamprea. E dice, morreu, morte natural, unha lamprea... Morre Marta, morre farta. Claro, pero o detalle está que despois do tema das terrazas, que xa se vai un pouco da olla, 30 minutos despois sale o que ven sendo xa o protagonista, cara ao final, indo todas as lampreas hacia él, e o tipo defendéndose cunha desbrozadora. En que momento tú empezas a defenderte dun ataque asesino de lampreas cunha desbrozadora? Quer decir, ao final é un cúmulo de situacións. Como gravaron eso? É o que tiñas a mao. É o que lle cuadrou ou como? Ou veuse fuerte ca desbrozadora ou... A verdade é que é un pouco surrealista porque xa sei o que estades pensando, porque a desbrozadora era de fío, non era de cuchilla, encima. Ai, Dios mío. Se ainda fora de cuchilla, bueno, dices, pode ter mía. unha lógica, pero ao final, cando se acaba o fío, quer decir, telo que cambiar, non podes andar aí. Pero, sí, este é o que non recomendo esta semana. Pues Que non recomendas, moi bo. A mí mola, É a que sí que recomendas que son, os Doritos. Pues Shin-chan, seguramente, sí, a tope con Shin-chan. ¿De dónde se pode ver esa película? Afortunadamente en ningún lado, porque estuve buscando despois. Vina fai bastante tempo que estaba subida en YouTube, pero creo que pasoulle como Donald Trump, no, quitaron as cuentas a esa película. Vale, como se titulaba? Lampreas asesinas. El lago, Lago Sanabria. Lago Sanabria. El Lago Sanabria. Esa é a versión gallega. Vale, Lago Sangriento. Lago Sanabria é con Antonio Durán de protagonista. Fabio Rodríguez, a estrella de Twitch. Como recomendas? Bueno, pois eu recomendaría El juicio de los 7 de Chicago. A verdade é que estaba bastante ben. Encontrase en Netflix, vale? É unha película que trata sobre a Diputación de Ourense. Non. Unha manifestación feita en 1969. É unha película basada en feitos reales que trata de un xuicio en 1969 en contra da guerra de Vietnam. ¡No! ¡Se ha ido! Hostia. Algo tiña que pasar así. Isto é o espírito do galego normativo que empeza a facer media. Entrou Biden. De Vietnam. Vale. De Vietnam, sigue. Volve. Vale. Quedámonos en Vietnam. Eso, que é unha película que trata sobre feitos reales.
Está dirixida por Aaron Sorkin. Protagonistas son Sacha Baron Cohen, o que fai El Dictador e Ali G. Ah, vale. É que é increíble ver ao Fabio como se lle enche o papo co galego normativo, Eu ahora mismo estou vendo o espírito de Manuel Murguía está lle facendo un muñeco por detrás. Vale. A ver, por si esto se emite. Que en principio vamos a cortar, pero por si esto se emite. Hai descojone porque Fabio Rodríguez Teixeira non falou galego na súa puta vida. Amigo noso, e agora está falando galego. Onde estabas? Pero non por amizade, está facendo por vos. Está facendo por obligación. Sí. Vale, Chicago, xuicio, historia real. Sigue. Vale, historia real son 7 tipos, que 7 señores, que se manifestábanse en contra da guerra de Vietnam porque estaban literalmente mandando xente a Pero solo sete. Eles iban a manifestacións e decían, e luego diréis que somos 5 ou 6, eran 7. No, eles foron os que organizaron a manifestación, entón foron... sobre todo foi un tema de apoloxía do odio e tema de incitar a violencia, que non resulta ser así e vese un pouco o que é a xusticia en ese momento. Vale. Sí, bueno, estrategia que sigue Abel Caballero, Carlos de Navidad co resto dos alcaldes. Vale. Sí. Bueno, eu recomendaría está en Netflix, é bastante... a mí gustoume moito. Vale. Pois eu recomendo a serie Antidisturbios, unha serie que empecé a ver porque me gusta bastante Rodrigo Sorogoyen, está en Movistar, e non me vou mollar, cada un que saque as súas propias conclusións cando a vexa, só digo que hai policías, hai cocaína e hai subidas de tono. Os hombres de Paco. Está recomendando os hombres de Paco. No. Dirigida por Sorogoyen e sin Paco Tous. Está moi guapa porque se ve que a veces os antidisturbios quédanse como que por un lado presionanos para que fagan según que cousas e por outro lado pois tamén eles a veces son algo chugas, sí. Conclusión de cada un. Nada máis. Vale. Bueno, pois vamos a seguir. Despois destas recomendacións que agardamos vos foran útiles para a vosa vida cotía, vamos coa nosa sección de movidas vistas por algún sitio. Unha sección moi aberta, a sección Vaticao. Fabio Rodríguez, que nos traes? A ver, traigo toda a clase de noticias absurdas ou noticias que ao mellor non serven para nada, pero aí están. Claro, pero están aí. Por exemplo, por exemplo, traigo unha que bueno, é como o Senado, non sirve para nada, pero está aí. Claro. As palabras máis repetidas por Rei Felipe VI durante os seus mensaxes de Navidad. Vale. Para que sirve eso? Para nada. Para ver simplemente que a palabra que máis usa é España. Pero logo cando te fixas... do bigote. Claro. Hai unha evolución, temos que un día traer a coalición a mesa ao debate. Que pasa ca barba de Felipe? Está aumentando. É como a barba de Homer Simpson. Eu creo que esa feita sale aos 3 segundos. Posiblemente. Pode ser, Pode. Sabes o que pasa con estas noticias de que alguén repite moito algo que hasta ahora non te fixabas, pero ahora en cuanto eu digas tú a xente vais a empezar a fixar. Por exemplo, se vos fixades, Salvador Illa fai moito Consejo de Ministros. Consejo de Ministros. Ai, fillo. Pero eso son boqueras. Son boqueras. Sí, pero faino muchísimo. Consejo de Ministros. Hola, soy Pajares. Fabio, sí. Vale. Dice que se levanta un bo día e dice, buenos días, carillo, Consejo de Ministros. O mellor é un ti, que tal? O mellor é un puto problema. Nos estamos rindo basicamente o que Minus valía. Claro. Vale, que fai, Felipe? Bueno, cuidado que pode ser atentado contra a corona, A palabra máis repetida, dita 62 veces nos discursos de Navidad de Felipe, son España. Bueno, é España. Claro, é que España. Sí, é que España. Sí. Eu apostaba por Grecia, fíxate que... A segunda con 37 veces... Suiza. Sociedad. Casi. Pero anónima ou limitada. Panamá. As dúas que están empatadas con 35 veces, e aquí xa con isto chega, creo, porque hai 25 máis, pero tampouco hai que extenderse con isto. Vale. E debemos e convivencia. O sea,
Bueno, é que xa non fai falta comentar. O Vale, que queda non aí, hai na queda aí. súa casa, convivencia. Queda aí, é un ranking que queda aí. Como a clasificación da segunda vez. Sí, non ten nada que ver. Vale. En canto noticias de Berín, teño aquí unha do Vale. PP do PP PSOE, PSOE activo ten alcaldía agora mesmo no concello de Berín. E o titular di o seguinte: el PP critica al alcalde de Berín por conducir sin la ITV ni seguro. No, hombre, no. Vale. No. Capaz. A ver, Juan No. Manuel Jiménez Morán, secretario xeral do Partido Popular de Berín, di que é unha vergoña que o único legado do alcalde deste municipio ourensán sexa desprezar a lei constantemente. Juan Manuel. Juan Manuel. Juan Manuel. E xa non se poden dar unhas voltas contra todos tendo 6 anos e xa non sei que se pode facer. Pero eso é sobre a noticia esta de que o alcalde de Berín foi pillado sin ITV, nin non sei Sí. que rodar Ao lambidas parecer- tamén, cun cadáver no maletero. Casi. Bueno, ao parecer foi multado porque conducía o coche Dun morto, dun dicía, familiar, ¿no? Vale. que había falecido fai pouco. Claro, se estás morto non poder renovar seguro, nin poder pasar a ITV o coche. Non se Porque poden sabe quitar que os puntos estar tampouco. morto. Entón, claro, é complicado. Entón, supoño que quero supoñer que non o sabía ou que iba a pasar a ITV e pillaron. Claro, fíxose aí Eso xa non sei. fíxose Unha moitos mala cambios, fortuna. Vos imaginadevos ese momento de chegar a ITV, o polígono de Pazos, pasar a ITV que che digan, pero mira unha cousa, está todo perfecto tal. Sí, xa sei, que teño o faro. No, o faro está moi ben, pero é co coche dun morto. É que che diga o tipo, hostia, que lunes levo, Levo un lunes. Perdín as chaves da casa. Levo un lunes. Pero fíxose ben. moito escarnio, non, con esta noticia. Sí, porque Porque bueno, o titular querían- da voz faltáballe poñer o alcalde declarou. Baixou a ventanilla e declarou: "Alégrome moito por vos, parelliña, ata vestides igual e todo." E os policías dixéronlle: "Sople aquí." E dixo, subir a ventanilla que fai fresco. Bueno, pasamos de Rei e de Berín a un tema tamén moi sonado estos últimos, ¿cuánto? 3 anos, pode ser? Sonavos o nombre Rubén Doblas Gundersen. Por un momento pensei que iba a decir No, Rubén. Rubén. Ah, sí. Doblas, o Eu sei portero do que Betis. Doblas Gundersen. Portero do No, Betis. é un home que Non se é- vai a Andorra. Vai a Sí, Andorra. es el hombre Exacto. crack. Non ese é- era. Non é xogador do Betis, é nada El máis Morenos. ni nada menos que el Rubius, efectivamente. Vais a Andorra. Despois de 10 anos aquí, pagando aquí, que é o que interesa, que pague aquí. A sociedade quere que pague aquí. Non está moi de acordo e el quere marchar a Andorra. Se vos digo a verdade, motivos ten. A ver, en Andorra o IVA é do 1% e chega hasta o 4,5% nas cousas de primeira necesidade, mentras que aquí é do 21%. E en Andorra o IRPF é do 10%, mentras que aquí é do 47%. Pero igual estamos quedando moi deliberales con esta noticia. A mí ver. personalmente o que me interesa é que Fabio sigan pagando Netflix, o sea, o resto Claro, eu... a Eu verdade son que como Suiza, Fabio. Aquí sí que son un suizo eu. Estou en terra Eso, nadie. eu digo, a ver, claro, leva A 10 ver. anos pagando en España, o sea, Claro, tú como streamer o teu tote moves e dices, pois a mí tamén me tocará moverme de vez en Eu cuando. creo que o que No, quere no. dicir Fabio é que motivos económicos ten, pero claro, que tú, cando naciches, ao mellor non eres streamer. Entonces fuches ganando cuartos e agora ves estar arriba e, ala, márchome, quero ter máis, un puto ambicioso. Eso Eu, que Fabio, quere creo que dicir xa dentro Cabe- outro xa comentaba cabe- partidas da Monás, Eu aí... cabe Eu discrepo. recordar que nacín en Suiza, outro paraíso fiscal, así que non Claro, é podemos- verdade, claro. Joder, e non queren que volvan, non sei por qué, co ben que falas. A verdade é tira que para casa. eso- Para casa, Depende como o mires, non? El como figura individual, sí, ten motivos para largarse para ganar moitísimo diñeiro máis, é evidente. Pero logo Claro. tamén
como persoa, mirando de portas para dentro, el pode darse conta de que naceu en España, que vale, que sí, que é libre de irse, que non lle debe nada a España, e o que viña detrás, pois que lle den polo cu. No, Pero Pero naceu en España ou que... naceu en Noruega? Naceu en Noruega. claro, Acábame de tirar o Él ten a argumento. doble nacionalidade, non? sí, él estuvo hasta los 14 o 15 años en Noruega, puede ser. Estuvo en Noruega, sí. O sea, que non lle para o cu, vamos. Pero vamos a ver, el tamén o que alegaba era que levaba xa 10 anos cotizando aí, Gui, como Xa, que cotizo. eu creo que xa en base ás dúas vacunas que me Sí. poñan para gripe o ano xa as teño máis que pagadas. Entón, Sí, que sí. agora mesmo podía xa retirar as tropas para Andorra. Iso é o que dicía el, que levaba xa 10 anos da súa carreira en YouTube Claro. aquí cotizando o Welcome to Spain. Eh, Entón, Pero, a ver, en Andorra tamén pagas menos e tes menos servicios, porque en medicina, o sea, en sanidade e todo eso, creo que hai unha parte de copago. ya o que te Claro. que abrir o ATA é que importar. Claro. Home, fai que te lo- Entonces, ao final, é como que el que se vai porque ten diñeiro e vais a pagar os seus servicios, e os demais. Xa, Sí, bueno. ao mellor ao final equilibra, acaba equilibrando. Pero o Pero debate era que isto estaba sendo unha fuga de youtubers, que decían que Sí, iban a estimar que un 20% da población en Andorra iba a acabar sendo... Claro, pero- Que Andorra é Ourense, claro, Andorra ten no. 70.000. Andorra, recordamos, ese é un país que non é máis grande co estanco da plaza, o sea, Banco da Plaza, vale, moi ben. Joder, Fabio, encántame como fas amigos. Eu non teño nada que ver con este tío. no, a ver, dentro de pouco, pois, se non son futbolistas, son youtubers ou streamers, Sí, que non se sei. piran todos, que se pira todo Dios. será unha población exclusivamente de famosos, xa. A ver, tamén hai que contar que hai streamers que dixeron que se iban a quedar en España, como por exemplo Ibai. Sí, porque, Sí. a ver, eu defendo que tú poidas ter a túa ética personal e facer o que che dá a gana. Por exemplo, eu non vou a X sitios, pero tamén poñéndose no lugar deles podes entender que se vayan, claro. Ao final non A ver, podes realmente é impoñer nada. lícito. Está dentro da Efectivamente. legalidade o que está facendo. Efectivamente. Pero volvemos ao de Claro, sempre. O que Se é pasa é que é unha legal, persona é que depende ético. da opinión pública. Efectivamente. Sí, el o que ten que facer é vivir 183 días en 183. E tamén que a ou súa fama, 187, en que a súa Andorra. fama debe a España, ou non sei se a Sudamérica tamén, pero sobre todo a España. Empezou Polo menos os en España, inicios, creo. non sei. Os Se inicios empezara en igual- Uganda, que puto internet iba a ter para subir vídeos a YouTube en Uganda? Bueno, Tamén non creo que a xente que o deixe de seguir por facer eso. O sea, A ahora verdade. haberá un pouco de polémica e tal, pero Claro. Pero esta polémica realmente sempre ocorre. Tamén pasara con Greg, cando fora xa a Resistencia anunciara... Bueno, non anunciara porque xa estaba lá. Pero Sí, tamén imagínate- dixera... Imagínate que ahora vai a Andorra, os rubios e tal, todo chulo e tal, son famoso e non conoce nin Dios ali. Non conoce nin Dios. tendo en Ah, pero conta igual os rubios a fama suda os collos, se pode ter 2 millóns no peto. Sabes o que che digo? Xa. En lugar de declarar 2 millóns ten que declarar 400.000, igual eso lle interesa máis que a fama, eh? Os de Vodafone Pode ser, puteando. pode ser. é que ten que declarar, pensade que tes que declarar o 47% do que ganas. Claro. Xa, A ver, pero en verdad- así faise un país, Eu En creo que verdad, está- eu creo que está moi alto e moito. Eu creo que o que está mal son os tramos, porque creo que pagas o 47% desde 60.000 euros como hasta unha burrada. Hasta, claro, non igual sei, o que había 2 que millóns facer de era... euros. Eso é, Facer máis tramos. iso é. Bueno, Efectivamente. pasamos, seguimos facer co amigos. tema YouTube e Twitch, porque la Liga de Fútbol se abre oficialmente a Twitch y los influencers de la mano de Ibai Llanos y más casters. É verdad. Van Vale. comentar... bueno, eu xa non Que sei ahora que Ibai- querendes. Bueno, o sea, bueno. non estandes na tele xa, ahora tamén hai que deixarvos. Laura, porque eso co fútbol... Antifútbol confeso. Laura indignada, Laura indignadísima. Ibai ahora vai estar, tedes a opción no mando de Movistar para pôr os comentarios da COPE e debaixo vai estar Ibai. De Atentos a ir a streamer, eh? Claro, de feito, o domingo pasado foi o debut cando xogaron Madrid e Valencia. Claro, porque isto está emitiéndose en directo. ¿verdad? Atlético de Madrid e Valencia ás 9 foi cando publicaron ou fixeron o primeiro partido retransmitido por Twitch da man de Ibai Llanos. O sea que Vale. parece ser que xa non as teles de pago xa non dan tanto para o fútbol e pasáronse a Twitch. Isto foi o domingo pasado, ¿no? O sea, estuvo Sí. guapa a retransmisión, ¿eh?
O sea, a ver, pudo estar mellor, Mm. pero o mellor suspendeuse o partido, non sei. Porque estamos No, é grabando, que pero estuvo ben. é Mellorado. outro toque, non é o mesmo toque de sempre, de os mesmos narradores e Claro. tal. Dalle Claro, outro sí. toque máis. A ver, Sinvergüenza. eu falo desde o meu punto de vista, son xogador de League of Legends, vin comentalo LOL, os competitivos e todo isto, e a verdade é que é moi bon comentando. Eu creo que Gústame sí. moito, é moi enerxético, comenta moi ben. Berra moito, sí. Erra moito, Non, E toma supositorios de... Outro día fixo un directo despois do Alcoyano Real Madrid, o sea, eu puxeno e o que estaba dicindo era dame por el culo, dame por el culo, dame por el culo, pero como E os 25 veces. supositorios de LSD. Supoño que vais a controlar un pouco máis o tema de la liga e todo isto. Claro, porque o Pero meu bueno. abuelo igual. Van a ver, é como se eres o... Igual si ter máis de 50 anos e lle marca un gol ao teu Sí. equipo, empeza, dame por el culo, dame por el culo. Pero igual, Non lle parece ben, non? efectivamente. E xa como último, tema fútbol, Cristóbal Soria. Pero non íbamos falar de fútbol. No, isto era todo. Ahora falta Cristóbal Soria, que en Instagram non lle sentaría moi ben que alguén dixese esta tarde noite para mantita e peli. E teño aquí o vídeo. Despois da derrota do Barça ou algo. Non sei, comentou No, ese esto. señor é Que do feo. Madrid, Pero que feo. O Alcoyanazo. Comentou esta gran... O Alcoyanazo. E anda. O Cornellá igual non o comenta, pero isto sí. Vale, para os ointer de podcast, que son todos, Fabio está compartindo un vídeo no que se ve a Cristóbal Soria con unhas gafas bastante guapas. Unhas gafas dos chinos. De Don Patricio. Unhas gafas que ¿Verdad que podes le soldar pasa a con Don elas. Patricio? Para que este é un dos tertulianos do Chiringuito. Sí. Nada, esta é a súa reacción despois de ver que alguén dixese esta tarde noite para... As gafas da Mantita e rebarbadora, Son as gafas da rebarbadora. Sí, Son as sí, gafas sí, que sí. patrocina Aluminio Salgado. Con esas gafas podes soldar. Vale, a ver. Aí va. Hai que compartir audio tamén. Non se escoita, non se escoita. Sí, se escoitado non xa se podía ser fantástico, Non se escucha. No, Vaya. até se quedar a Mucho compartir ánimo, audio. mucho ánimo. Oh, O vaya audio gesto, chega Cuidado, mañá ás 9. Cuidado co gesto, É moi bo gesto, sí. De aí sale un meme. Eu El vexo un leva meme. roupa de chaval de 20 anos, non? Sí. Sí, e de feito ten TikTok, que é o peor, E sale Vale. facendo bailecitos e moviditas. Vale, xa está, vale, dai. Todo el mundo hablando de que está la tarde-noche para sofá, para mantita, para peliculita. Ya con el rollo. Está la noche para coger a la parienta contra los ventanales del No, salón, hombre, no. darle bocado gordo aquí en el cuello. No. Y hacerle cosas. No. Cómo está la tarde para hacerle muchas cosas y dejarse ya de rollo. No, hombre, no. Vale. Bueno, volvemos ao tema do Rubius, no, é menos polémico. Sí, a verdade. Está que- enfermo. A ver, Laura, Personal. ¿Qué? Laura, hai opinión sobre isto? No, o sea... Laura por alusiones. eh, Por degradación de É Parian. gravísimo isto, Totalmente fora de lugar. Eu este sí que mandaba Pandorra, Este sí que... Pero con viaxe de ida. En Andorra estaba ben. Mándole un bombús e que non volva. Efectivamente. Bueno, non debatimos sobre isto, non? non foi falta. Eu creo que Non merece a pena. É como o soy falangista, o sea. No, pero a ese min é máis recórdame gracioso. A quen? a este... É que non sei onde xoga, se no Betis. Joaquín. A Joaquín. Joaquín. Ai, por favor, Dios, é asquerosísimo. No, Joaquín cae moi ben, Pero, cuidado, Xa, cuidado aí. pero a min caeme fatal. Vale. Pero Bueno, salado, é un... A ver, Joaquín, Joaquín iba a ser torero. nadie. O que vos pase, Joaquín é ese majo que cae ben a Pedrerol, é ese majo que cae ben a Caverna, pero é ese majo que iba a ser torero. Ese majo. Ese majo. A min caeme fatal. A mai dixo que quería abortar e que se tomara un estropajo
Hostia, pero qué sucio, pero qué cojones. O sea, o de andar por casa, En tu non? casa es la mía. No de Bertín Osborne. Pero de outra persona que non era Joaquín, quería abortar, non? No, sí, quería abortar. Como es Joaquín? un estropajo. Non deu abortado. Claro, algo así. seguramente se intoxicou con esto. Pero Así eso de salir está... do- De nada, Betis. que me cae muy mal. Y esta Pero persona botoulle acaba gel de hidroalcohólico salir ahora estropallo. también. ¿Qué? Botoulle gel hidroalcohólico estropallo. No sé, creo que comeu así directamente. No, Pero eso do Covid está estropajo- echando, joder. Eso do estropajo dixo o sea, está documentado aí. Non nos poden Sí, denunciar. sí, por eso. dicho Vale, en tu casa es la mía. O Vale, vale. mi casa es la tuya. Pero que no sé era igual. estropajo destes de Dicho acero. eso, vente cuando quieras. Mi Kelly es tu Kelly. Bueno, que Bertín Osborne separouse, non sei se lo saben. Sí, xa Sí, sabemos. Sí, Fabiola Sí. echaron un pon máis vinitos, No. Fabiola. Pobre Fabiola. Fabiola pose o whisky ahora ela doble e mete su lingotazo, sí, sí. Ahora donde fará a entrevista? Ahora vendo chalé. Mi casa es la della. Agora o programa é Mi casa es la della. Ten que andar por aí de gorra. Ahora hai que partir, ¿no? Eso. Claro. A non ser Eso que como fuera herencia. África. Sí, eso Era como dos mismo dous, sí. con África, hai que partir. Como África. ¿eh? O que parte reparte é da mellor parte, sí, sí. Efectivamente. Bueno, pois eu creo que quedou un programa bastante guapo. Eu acababa así, Che, Non me eu acababa queixo. así, Sí, en alto. en alto, en altísimo. Bueno, pois vémonos a semana que ven, queridos ointes, que serán 3 ou 4, ou o mellor son 400 ou 500, non sabemos o recibimento que vai ter isto. Gerardo, perdón por o que dixamos antes, Rei Un beso. Felipe. Bueno, en general, Eso. perdón a todo o mundo. Perdón a Perdón. todos, sí. Eu que lle claro, caiga pues- ben Joaquín, pues nada. Perdón. Exacto. Claro, que lle caiga ben Joaquín, pues que se joda. Vale, ata o mes que ven, un saúdo. A ver se facemos algo